E é que eu, amigas, considero que unha das actividades máis satisfactorias, máis bonitas e máis pracenteiras que no mundo hai é facer fillas. Facendo forza común, chegamos ao Twitter en galego, por exemplo. Reclamaría que o Instagram, pero como os adultos non lo estades a quitar, porque non lo estades a quitar, e nós estamos a fuxir, a próxima rede social que queredes, por favor, que teña opción en galego. Porén, a miña familia é de orixe magrebí, e por iso a miña lingua materna é o terillo. E logo, ao galego faltanlle recursos para falar das cousas do glamour ou... Pero sigo en pé, non me deixo vencer. Está ben non saber. O único problema está en non querer saber. Pero o certo é que son numerosas as entidades de economía social e solidaria que existen en Galiza que ofrecen diferentes servizos e produtos e que ademais que o fan en galego. Señores, o primeiro reino europeo medieval, o primeiro rei a ser coroado na Europa sobre as ruínas do Imperio Romano, foi coroado como rei de Galicia. Iria, que significa vaime mal? E inmediatamente despois entra unha enfermeira correndo no despacho e berra parada! E así foi como o noso compañero entendeu que vaime mal podía ser calquera cousa, un ictus, un infarto, unha convulsión, pero había que correr. Pero aquí en Chazún está escrito sen H. Que atoparao aí, como que sen H? Pero non sabes que hai que estudar os libros. De que xoxo eu, en galego é sen H. Sin chan é sin chan en Galicia pola dobraxe. Castelao, non? Que, porque os pais da patria, eu que sei, de Estados Unidos, pois son abogados, homes de Estado, eu que sei, xente como non. E aquí pois temos un pai da patria humorista. Galicia aínda vai falar. E iso creo que temos claro, vendo todo o potencial que salió hoxe aquí. Galicia aínda vai falar. Vémonos ano que ven, vémonos en internet. E moitas grazas por todo. Boa noite. Com as cores que te dei, pedra.